Son agora as 9:23. En Narón, Semente de Trasancos funciona como espazo educativo en galego para nenos de educación infantil desde hai xa 3 anos. Patricia Hermida fala cunha das súas impulsoras do próximo obxectivo, que é ampliar o proxecto á educación primaria. Olaia Ledo é unha das impulsoras de Semente de Trasancos, un espazo educativo en galego para nenos de 2 a 5 anos, que agora quere ampliarse ata a educación primaria. Bo día, Olaia. Hola, moi bo día, Patricia. O ensino en galego e o respeto polo entorno son os valores principais de Semente de Trasancos. O ensino en galego e que os nenos e nenas poidan facer a súa vida en galego é dos principais, e sobre todo o que dices, o respeto polo entorno e o respeto polo ritmo das crianzas. Estades agora con ese obxectivo de ampliar ata a educación primaria. Como sería? Pois sería cubrir toda a parte que é de primaria para que poidan seguir aprendendo en galego e tamén noutras linguas, pero é algo que a día de hoxe non é posible en Galiza, entonces nós traballamos para que iso se poida facer. Xa hai un precedente, está en Semente en Compostela en primaria, están traballando ben e nós, pois nada, pouquiño a pouco facendo camiño. E para iso tens que marcar un espazo máis amplo. Claro que temos que mercar un espazo máis amplo e temos lle botado ollo a un espazo en Neda, no Roxal, que ten moitísimas hectáreas para traballar de campo, hai un rocódromo, se facían ali campamentos, e é un espazo que nos gustaría, pero claro, precisamos diñeiro e é o que estamos intentando agora. Aparece aí a idea do crowdfunding, cando empezou, canto tes que conseguir e como ides de cartos? Pois comezou o crowdfunding o luns 5, ás 7 da mañán, e a verdade é que foi todo un éxito. A primeira semana tiñamos marcado 7.000 euros e en 2 días conseguimos 8.000 euros, entonces creemos que hai que seguir informando a xente. Hai moita xente colaborando, entidades como a Diputación da Coruña que nos deron libros, a asociación que promove a Casa Museo de Manuel María, revistas como a de Manuel Murguía, e aparte hai CDs, hai películas, hai viaxes en barco pola ría de Ares, hai fines de semana e desgravan facenda, que é moi importante. E hai dúas metas, primeiro 35.000 e despois 40.000 a maiores. Hai a meta de 35.000 e o ideal sería chegar aos 60.000, que nos permitiría logo poder afrontar o resto co traballo que nos facemos. Mais iso, primeiro é os 35.000, que é o primeiro obxectivo. Se non chegamos a esa cantidade, todo o que se aportou non nos lo darían. Temos esos 40 días e logo teríamos outros 40 días para o que puidéramos chegar. Cantos centros de semente hai agora en Galicia? Hai 6 centros de semente e hai xente traballando para abrir en Coruña, en Ourense e no concello de Ames. Agora mesmo hai 3 en Compostela, un en Vigo, un en Lugo e outro en Trasancos, en Narón neste caso. Foi moi complicado impulsar o centro de Narón? Pois estuvemos traballando 2 anos para poder conseguilo. Nos aquí temos unha cesión do Concello de Narón e tamén do CRA, un permiso da Xunta para poder estar na escola rural de San Mateo de Trasancos. Fai falta traballo porque hai que pensar que hai 3 educadoras que están traballando e todo o material e todas as cousas que se precisan nun espazo educativo que abre todos os días. En pleno 2018 o ensino en galego está sendo un ben a preservar? Está ser un ben a preservar e que o galego é a nosa maneira de ser, estar no mundo. É moi importante. Sempre parece que estamos escoitando cousas negativas, de que se están perdendo galegos falantes, é moitísimo máis alarmante na etapa infantil, pero hai moitísima xente que ten apego pola lingua. Fale galego castelán. Cando fixemos o Festival Músicas para Semente, viñeron 800 persoas e te veías familias que lle falaban castelán aos fillos, pero logo salían preguntando como poder colaborar coa semente. A semente quere ser un espazo que de alguma maneira nos negaron nestes últimos 7 anos, é unha realidade, non? Que é poder aprender e descubrir o mundo en galego. Mas para nós é moi importante, por sempre falamos de lingua materna, falamos tamén de lingua fraterna. Ao final, os nenos e nenas falan a lingua dos seus iguais, como facemos os demais. Entonces, se eles entre eles se expresan en galego porque queren, hai crianzas que veñen falando castelán e logo terminan falando en galego, non porque se lle expresionen ni nada, sino porque falan o que falan cos seus amigos e amigas. Pois nós creemos que é importantísimo.
E a semente tamén fai moita interacción cos veciños dali de Narón, de San Mateo? Pois procuramos iso, hai unha relación coa contorna, co barrio, as sementiñas van facer a compra ao supermercado cooperativa, teñen relación con veciñas que hai por aí, lles ensinan os animais, temos a sorte de estar un espazo que ao pouco tes monte para andar, para descubrir, un regatiño, entonces elas pois están moito fora tamén e se relacionan, por suposto. Olaia Ledo, que é unha das impulsoras desta semente de Trasancos, deste espazo educativo en galego para nenos de 2 a 5 anos. Moitas grazas por estar con nós en Radio Nacional. Moitas grazas.